entón ensaísta. O xénero literario que cultivo pois é o ensaio, e eu, aparte de presentarvos moi sumariamente o meu traballo, quería animar non só a ler ensaio, senón a sumarse á tarefa de facer ensaio en galego. No meu caso, comecei no século XX, o primeiro dos textos ten que ver co meu propio traballo. Eu son profesor e aparece no ano 88 e aparece en Portugal, quizáis como un destino xa futuro. De todas as maneiras, prácticamente todo o fixen no século XXI, entre 2003 e 2020. E para animarvos a isto de sumarvos á tarefa de facer ensaio, eu diríamos que o máis importante é estar nunha situación, pode ser a profesión, na que esta tarefa sexa abordável. É dicir, unha profesión, unha situación que permita, e se é mellor, que facilite facer ensaio, como pode ser un profesor, porque o ensaio requere ler moito, familiarizarse cos temas, facer unha reflexión persoal e despois intentar transmitilos. Creo que o feito de facelo en galego contribúe a unha mellor transmisión e a un maior contraste do habitual que se o facemos en outras linguas ás que non temos acceso como galegos. E iso vos diría porque os factores que poderíamos pensar en principio como negativos, como que somos unha comunidade pequena e fragmentada, son positivos cando nos poñemos a reflexionar. Primeiro, porque nos forzan a proximidade dos nosos destinatarios, a depurar a nosa expresión, a intentar ser simples, directos, comunicativos, e despois temos unha interacción, unha resposta con relación ao que facemos, que, aínda que sexa minoritaria, pois nos dá uns referentes básicos de como vai o noso traballo. O que vos dicía, os primeiros textos, e deste sí que vos vou ler algo, que é Paz, Guerra e Violencia, de 2003, só vou ler o principio, nada máis, non? Aí é onde comeza realmente o meu traballo como ensayista. Despois de uns cantos anos já como profesor, sumar experiencias, leituras, investigacións, etc. Entón, este Paz, Guerra e Violencia é un estudo sobre a violencia en xeral, en particular a guerra, e despois con moita importancia outras formas de violencia. Pois hoxe, por exemplo, é 25 de novembro, e pois xa neste libro de 2003 xa trato a violencia estrutural como unha das formas que afecta ao xénero, a construción de xénero e a dominación relacionada co xénero. Ben, vou ler simplemente o inicio, a aposta pola paz, digamos, a contraposición á violencia e á paz. Mais tarde do que pensaba e dunha forma bastante diferente, presento ao fin este traballo que ten a súa orixe en diversas intencións e preocupacións que dunha maneira ou outra me acompañaron durante anos. Neste tempo, varias veces tiven, por diferentes motivos e con distintas finalidades, a intención de escribir sobre a guerra e a paz. Non me refiro a un artigo, a unha investigación ou un puntual, senón a facer algo longo, un texto en que condensase o que ia aprendendo e, ao mesmo tempo, expuxese as miñas elucubracións acerca deste fenómeno tan terrible como é a guerra e, en xeral, a violencia. Ben, simplemente para que vexades como é o punto de partida de unha reflexión sobre a violencia. Simplemente, un textiño sobre Aristóteles. Eu son profesor de filosofía e este é un texto de apoio para o ensino da filosofía en xeral, para todos aqueles que poidan
achegarse a Aristóteles, sexa como alumnos, como profesores, porque é un texto de introducción. Seguindo cronolóxicamente, pois eu tive a sorte que este libro, Paz, Guerra e Violencia, pois se traduciu ao castelán. Aparece no 2006, 3 anos despois, en castelán. Isto tamén agora o quería indicar porque o galego ten un valor en sí, mas tamén ten un valor de proxección. Nos estamos instalados en galego, vamos ter unhas vantaxes, mas non debemos renunciar a outras que nos proporciona a posibilidade de proxectar o noso traballo sobre o español e sobre o portugués, como vos direi. Porque o seguinte libro que teño aquí é unha reflexión sobre a saudade, chamase O labirinto da saudade, e, bueno, xa é máis unha elucubración persoal. Mirade como comeza, está publicado por Laio Bento en 2012. Durante moito tempo non souben o que era a saudade. Sabía sí o que era a morriña, porque a experimentara e porque aqueles que me rodeaban dicían: este rapaz ten morriña. Se preguntaban, afirmando, morriña, que é morriña? Pois era ben pequeno, un neno con menos de 10 anos. Este é o inicio desta reflexión sobre a saudade, que é un tema moi de discusión no pensamento non só galego, sino tamén portugués filosófono. E, de facto, pois 3 anos despois saiu en portugués. Entón, o que vos dicía, traballar en galego é unha panca para poder saltar tamén a outros contextos, os nosos máis próximos, o español e o portugués. E por isto vos animo a que vos lancedes a facer ensaio en galego con esta perspectiva ampla, é dicir, para nós, en primeiro lugar, e para todo o mundo. De facto, no 2015, cando aparece esta meditación sobre a saudade, tamén este libro, Barthes filósofo, conecta co primeiro, xa vedes, pasan moitísimos anos, entre o 88 e o 15, este é un texto máis experimental, outramente Barthes, publicado por Nova Renascença en Porto no 88, e este é un texto xa máis comunicativo, intentando presentar este filósofo ao público galego, ao lector galego en xeral, interesado niso. E outro, co que vou acabar xa, campo meu de traballo como ensayista é buscar a relación entre filosofía e literatura. Aquí temos O mar do norte, do poeta alemán Heine, do que fixen unha traducción e ao mesmo tempo un estudo dese libro del que se chama O mar do norte. Está publicado por Espiral Maior, igual que está publicado por Espiral Maior Paz, Guerra e Violencia, tanto en galego como en castelán, e tamén está publicado por Espiral Maior O espírito da letra, que son 9 achegas filosóficas a textos literarios, fundamentalmente textos literarios galegos. Vou rematar con un último ensaio, este é un ensaio máis de investigación, eu sou un profesor universitario, está editado pola propia Universidade de Santiago, onde eu traballo, a editora da Universidade de Santiago, e é Outros e novos queixumes, de filosofía e literatura en Queixumes dos Pinos, de Eduardo Pondal. Vou vos ler tamén o inicio, no que vemos cal é o sentido. As relacións entre filosofía e literatura desde as súas orixes ten sido múltiplas, complexas e cambiantes. En máis dunha ocasión, a filosofía ten nutrido a literatura e tamén a inversa. A nosa tentativa neste traballo vai ir por aí. Imos empregar a filosofía como ferramenta para realizar
unha análise e unha interpretación dun texto literario, Queixumes dos Pinos, de Eduardo Pondal. En fin, esta, digamos, é a intención. E é o que se intenta facer neste texto, que é un ensaio de investigación. Bueno, pois, pola miña parte, non querería engadir nada máis, sino animarvos a todos e todas a continuar nesta tarefa difícil, mas, insisto, moito máis de gratificante do que parece, porque as nosas propias limitacións, pexas, etc., son estímulos e teñen a contrapartida de que nos gratifican, nos obrigan, como vos decía, a ser moi comunicativos, moi claros, moi explícitos, non podemos andar polas ramas, temos que ser directos e con eso obtemos unhas respostas inmediatas que, por suposto, moitas veces son críticas, pero para eso estamos. É dicir, pois nada máis. Moitas grazas pola atención.